Vamos a Sanfiz, no concello de Silleda, onde a construción dun pendello está xerando moitos conflictos entre dous veciños. Raquel Pérez, polo momento, José Ramón segue adiante coa súa obra, non? Así é, pero é que para mostra un botón e José Ramón así o fixo, el ten incluso esas imaxes antigas do pendello orixinal, do que aínda podemos ver parte, esta Aurelita é parte dese pendello orixinal, e aquí, mira, vou botar unha carreira e ensínovos. E aquí estaría, trasladado uns cantos metros, uns 3,5, a edificación dese novo pendello que el plantexa construir. E se vos fixades, aquí está a miña beira, está como o lugar do conflicto, este trociño de terra, o que José Ramón tivo que poñerlle, bueno, pois esta rede de malla para que os seus animais non saíran, porque originalmente, isto levaba anos así José Ramón, tío que tiñas era, pois eso, unha Aurelita tapando xusto aquela esquina, que o teu veciño que di que ele é o seu dereito de paso por aquí, que isto incluso é parte das súas lindes, aí terá que ser catastro ou quen sexa o que marque ata onde vai o marco, por así decilo, e que estes metros serían seus. A cuestión é que, idas e vidas deste conflicto, despois de todo o acontecido, falábamoslo ao comezo do programa, ti chegache unha denuncia. Correcto. Unha denuncia por ameazas. Si, non contaba con ela, pero é triste, penoso que eu estaba dormindo e chega a miña nai e dime, tes aí a Guardia Civil? E dixo, pois será que veio a botar un vistazo aquí por o problema que houve e tal. E dixo, teste que presentar mañán no cuartel. E dixo, coño, é logo, porque dixo, que tes aí unha denuncia de Juan Belai. Vale, eu fui todo tranquilo, e dixo, será unha cousa tal. E dixo, ten que poñer este abogado. E logo, por qué? Dixo, non, porque é unha cousa de ameazas. Un delito de ameazas no que, para resumir vos compañeiros, lo que manifesta é que ti profires certas amenazas sobre el, tanto a él como a membros da súa familia, na que, en resumidas contas, ameazas a súa vida, incluso nomeando un arma de fogo que ti terías. Ese é o que di el. Ese é o que di el, pero eu non teño nin armas, nin podo ter armas. O que é que, non sei como di, porque hasta especifica que é unha 9 milímetros. Non sei onde veu a arma ou onde veu iso. Eu non amaneci en ningún momento, eu sempre intentei evitar este problema. Eu o que intento é que se arregla o mellor posible. Eu se viñera a falar comigo, lle digo, mira Juan, pois igual teño un error, ou tu veches ti un error, é teu ese sitio, pois non hai problema. Se a mí deixarme tranquilo, retiras esta denuncia, quedamos amigos igual, non pasa, porque eu con este señor, para que sapades, éramos amigos. Me botou unha mão no que pudo. Non hai que decir que isto ven de atrás ou que foi. Era o fillo, ainda me compraba as ovellas, vamos pensar que nunca tivemos un problema hasta que empecé a poñer o pendello. Non quero decir tampouco que este señor que se metera antes comigo. Iso que quede claro ante todo o público. Sempre viña aquí, axudoume moito, non decido que non me dera axudado, que me axudou moitísimas cousas, porque me encontro solo, tuve unha enfermedade moi grande, miña nai está bastante mal e me axudou moito. Que chegamos estes extremos por un pendello ou por un trozo de terra, se o trozo de terra, eu lle cedo ese trozo de terra, é el que retire esta rede de denuncia, e todo queda en nada. Eu vou seguir falando con ele, se ele quere falar comigo, non hai problema ningún. Tamén que quede claro que se hoxe vai ver a televisión que eu non vos trouxen aquí. Nos fomos os que viñemos ata aquí para saber como estaba a situación, porque ao final en este programa gústanos que todas as noticias as que nos lle damos voz tamén teñan ese seguimento e que todas tentamos acaben de algún xeito nese final feliz, que é o que queremos tamén aquí. Entón, claro, a dúbida é, falabas dese pendello que foi o que naceu o conflicto. Ti agora mesmo que o tes parado, vas a seguir avanzando? Vou seguir avanzando, que aquí eu non podo estar a calor por unha enfermedade que tuve, porque non podo estar ao sol. Agora, este momento estou ao sol, pero non podo coller sol. Vou no facendo pouco a pouco porque son eu solo. Solamente se me ofrecen dúas persoas a botarme unha mão, pero despois do traballo. En principio, mentras a lei non che diga o contrario, vas a seguir facendo o pendello. Sí, claro, porque eu teño os permisos correspondientes e ainda o deixei, dos 3 metros ainda o deixei a 3,50, por se acaso hai algún problema. E o que tes claro é que ahora mismo que che preocupa esa denuncia, que ti lle pedirías que retirase e a cambio pois negociades os metros de terra que fose necesario. Correcto, é un negocio que non hai problema porque eu trozo arriba, trozo abaixo, non me importa ceder ese trozo. Se di que é dele, non pasa nada. Eu cedo ese trozo por aí, pero para que non me salgan os animales, cerro por aquí, ou digo, Juan, mira, podo poñer a chapa ali, non a podes poñer, non pasa nada. Para evitar problemas que eso se cerra por aquí ou cerramos por ali, é unha infección de bichería, porque non pode cerrar, non pode sulfatar,
aquí lle ven ese cacho el. Eu lle cedo ese cacho, que non hai problema, que quede recordando que eu lle cedo ese cacho voluntariamente que di que é del. Perfecto, non pasa nada. Pero que non cheguemos a estes extremos dunha denuncia que me denuncia a mí, cando eu nunca vou denunciar ese señor, porque nin eu me metín con el, nin el se meteu comigo. Ou tomou a mal, ou tomou a peito de calentoso, de calquer cousa, porque ele é un pouco impulsivo, e se cá eu tamén son un pouco impulsivo, vamos a entender do punto de vista. Pero eu quero que se arregle o mellor posible, eu, tanto para ele como para mí, porque levábamos ben, porque ele me compraba animales, eu lle compraba animales. O sea que, bueno, pues este punto de inflexión foi o que fixo romper esa relación e ti o que queres é que volvades a ser veciños como sempre fos. Como sempre fomos, tanto cos fillos como con el, que quede a cousa en nada. A ver, me entendes? Porque entre veciños, somos 4 veciños aquí, se non hai con quen falar, que é penoso. Ainda encima vos levades mal, claro. Ainda encima, vamos a que hai 4 personas aquí no lugar. É penoso isto, é que echamos un límite que esta persona tamén... Eu quero dicir, eu falo correctamente, eu quero que veña falar comigo. Mira, Ramón, tivemos un error entre os dous. Claro, porque José Ramón, eu creo, e aí o noso letrado que nos bote unha man, corríxeme, Luís, eu non é por sacarche traballo, pero eu creo que moitos abogados sempre din que o mellor xuizo é o que non se celebra, que o importante é chegar a acordo. Entonces, no caso desta denuncia, se eles chegan a un acordo, esa denuncia se retira, eles apañan aquí o tema das terras, marco arriba, marco abaixo, casi mellor, non? A ver, non é que non queira ser augafestas, pero hai determinados casos, sobre todo cando se trata de amenazas de causar un mal grave, como se están denunciando, o mellor non é posible retirar esa denuncia porque nos casos de ameazas graves se perde o control, é o fiscal o que recupera o poder para poder desistir ou non, e o fiscal ten que acusar en función dos feitos, non dos acordos dos veciños. Dito isto, que non quero que sexa un sarro de auga fría, o que quero alabar este tipo de actuacións, porque levamos moitos luns asistindo a conflitos veciñais onde non somos capaces, ni son capaces de facer unha mediación. En estes momentos me parece que un xeito bastante interesante de facelo e incluso con este chamamento público, porque realmente é certo que dous veciños podense chegar a levar ben se a dificultade, a diferencia é un tema de metros, un tema de ti podes pasar ou non podes pasar, falando podes chegar a acordos, e creo que este é o camiño que hai que seguir, e o resultado do proceso penal verémolo máis adiante, pero que en todo caso o denunciante está obrigado a comparecer e ten que xurar ou prometer dicir a verdade cando sexa interrogado sobre estes feitos. O gallas é así, que se solucione coa comunicación. Moitísimas grazas, Raquel. En todo caso, nos escoitamos a José Ramón. Se a outra parte quere... Perdón. Contanos, Raquel, dime. Eu xa para rematar, a pobre Josefa que leva aquí agardando con nos un anaco, e xa por darlle ese tono máis jocoso ao asunto, despois do viral que se fixo Josefa, queremos facer un chamamento, verdade, Josefa? Eu que ti me digas. Nos queremos monetizar as reproducións aquí de Josefa das redes sociais, para que? Hombre, para que veña Tito da Panorama a facernos aquí unha festa do Panorama. Ah, carai! Estou comentando antes, as reproduccións que teño en Facebook son 8.000 e pico. 800, máis de 830.000. Exactamente, máis 300 non sei que... Cantas en Instagram, máis o do TikTok, ainda non sabemos. Evidentemente, si os reproducimos... Isto como Lola Flores. Si cada español dá unha peseta, pois si cada reproducción é un euriño... Un euriño... Eu creo que temos para pagar a Panorama, que veñan aquí a San Fiz, e que José Ramón e o seu veciño bailen incluso un ajarrado xuntos. Un ajarrado xuntos, sí, señor, que é o que che dicía eu. Se esas reproduccións as convertimos en euros, eu creo que agora en temporada alta temos con que pagar a Tito da Panorama. Faltaría máis. Hombre, pero eu como cantante. A ver se me xa se subo ao escenario, José. Hombre, xa eu me subo ao escenario. José Ramón, ti se ven a Panorama, bailas? Correcto, sí. Pois xa está, compañeiro, só necesitamos que firme o outro veciño e xa temos arranxado o conflito. Que non arranxou unha verbena galega? O gallas é así, decíano por la famosa frase de Josefa, si queren festa, traemos ya Panorama. Josefa, cando queiras ves cantar o que anda aí, dende logo, queremos terte de convidada. Escoitamos a José Ramón. Insisti eu, si a outra parte deste conflito, si Juan se quere poñer en contacto con nós, por favor, que nos chame, nos poñemos en contacto con él, damoslle voz tamén. O gallas, é así, e cheguen a un acordo falando, que non cheguen a xuizo, pero José Ramón exixía a retirada da denuncia. Ben, imos